Sabela González do Colexio de Olveira gañou o concurso escolar de deseño de marcapáxinas impulsado polo Concello de Ribeira. Nesta quinta edición do certame celebrado no marco do Día do Libro presentáronse máis de 360 deseños. Esta mañá desvelouse a gañadora do concurso escolar de deseño de marcapáxinas da Biblioteca Municipal de Ribeira. Nesta quinta edición, o deseño premiado foi o realizado por Sabela González, alumna de sexto de primaria do CEIP de Olveira. Paseime que sempre me gustou moito ler. O seu debuxo presenta un gato asombrado ante un estante cheo de libros clásicos da literatura. Estes libros son moi famosos, entón gustoume poñelos por iso. Queremos ler a maioría, tamén iso implicou bastante. Xusto cando se me ocorreu estaba tocando o meu gato Freddy, que é o que dibuxei. Se declara un amante da lectura, o xénero que máis lle gusta é... Gústame moito a fantasía, sobre todo eso, a fantasía, galego ou español. O seu premio consistiu nun lote de libros de literatura xuvenil en un diploma. A concelleira de Educación ribeirense, Juana Brión, destacou a gran acollida que tivo esta quinta edición do concurso. E, darlle a noraboa a ela, mas a todos os compañeros e a todos os coles que participaron, xa que hubo unha recepción de 364 debuxos para facer o marcapáxinas, E, darlle a noraboa a todos, seguir fomentando a lectura, que é o que se intenta con esta actividade. E agradeceu a implicación de todas as persoas que dan vida a este concurso de marcapáxinas. Personalmente, a Sabela, que foi a gañadora deste ano, dicir que os marcapáxinas estarán expostos durante un tempo aquí na biblioteca, onde se poderán observar casi todos os debuxos que fixeron, así que podedes ver a cantidade de obras que fixeron. A gañadora desta quinta entrega estivo arroupada polos seus compañeiros e compañeiras e polo seu profesorado.